tal? Parabéns por ese título. Bueno, que valoración faz dunha tempada que hai un par de xornadas ou 3 xornadas parecía que se poñía costa arriba e ao final conseguides ese título e poder xogar por estar na Final Four? Bueno, pois o resume que é unha temporada inolvidable, non tanto para os xogadores como para min. Cando acababa o partido quería facer mención e aproveito ahora tamén para facelo porque creo que ganamos unha liga a grandes rivales e sobre todo a un gran rival que foi o Celta, que en 2/3 da liga estuvo por diante en moitos momentos, pero creo que neste último tercio de liga o equipo estuvo ben, dou un paso adiante en canto a fútbol. Penso que o día do Celta foi insusto o resultado para nós, creo que merecemos un mellor resultado e estábamos competindo ben e ganar os 3 últimos partidos Santander, Oviedo e Valmiñor creo que fala do espírito competitivo que ten este equipo. Unha pregunta dobre, por unha banda, bueno, o rival vai ser o Tenerife, non sei que valoración faz deles, e outra, bueno, así unha versión coña, outro día falábamos con Manuel Pablo e decíamos que ter a Vimianzo, que un afincado en Vimianzo é un natural de Vimianzo e non traedes tantos éxitos ao Depor. Bueno, creo que somos moi boa xente, iso é o principal, non? A ver, valoración non podo facer ninguna valoración do Tenerife, e en isto sí que teño que ser sincero porque é evidente que esta que acabou a xornada non sabíamos quen era o rival, nin tampouco me preocupei por mirar, creo que había que estar centrado no partido. Sufrín moitísimo, os que me conocedes sabedes que son tranquilo e no banquillo algún estuvo comigo e son tranquilos e sufrín como nunca, incluso sufrín por eles tamén porque pois, home, non te apetece que un rival que é de Galicia e que está competindo contigo descenda e por sorte se salvaron e foi bonito ver os dous equipos celebrar. Miguel, que tal? Adrián Menéndez en Radio Marca. Moi boas. Primeiro, parabéns por ese campeonato. E despois entendo que unha parte está feita, que é a parte competitiva, pero tamén outra parte de formación, non? Por exemplo, veros o que fixo o Iremai, que ven daí, do cadete, do juvenil, incluso de antes, outros xogadores que están tamén sendo importantes no primeiro equipo, tamén supoño que será un aliciente para ese equipo juvenil. Sí, a ver, sinceramente, traballo competitivo non está feito. Queda a Copa de Campeóns. O traballo formativo sí, e espero e desexo, agora cando teñamos máis conversación sobre o tema dos xogadores para subir o Fabril, espero e desexo que moitos destes xogadores, incluso algúns de segundo ano, formen parte da plantilla do Fabril do ano que ven. Eso querrá decir que teremos que volver a inventarnos tamén outro juvenil A con rapaces novos, pero iso do que se trata, non? E principalmente creo que estes últimos partidos demostran que os chavales chegaron moi ben, que non lles pode a presión e que disfrutan do fútbol e que fan disfrutar ao seu adestrador. Don Miguel, parabéns por este título do partido de hoxe, a parte do sufrimento, con que te quedas tamén? Con que me quedo tamén? Pois mira, como o día do Racing de Santander, cando marcamos o segundo gol, peguei unha carreira, me quedo con que cando marcamos o primeiro gol non me pude nin mover. Me temblaban as pernas por todos os lados e con 51 anos vivo e disfruto deste escudo e destes rapaces e deste club coa máxima intensidade no día a día. E hoxe foi, deportivamente hablando, un dos días máis bonitos da miña vida. Vale. Que tal, Miguel? Parabéns. Graciñas. Título, falabas no Galicia Goles que había que meter rápido foi fácil meterlos como foi a viaxe e, bueno, estaba claro que a chegada merecía pena. Sí, a ver, nós, Javi Núñez, que o delegado, sabía un pouco que había organizado, eu quería manterme un pouco a margen, como había comunicado ao club que eu quería estar pendente do que era só o tema deportivo, e sí que, bueno, houve celebración no vestuario, pedín que houvese respeto tamén un pouco polo rival, polo que podía pasar, despois, cando xa nos dixeron que se salvaban, pois xa foi euforia total, e agora o traballo que me queda é ir a cenar con eles aí afora, tomar algo e mandalos para casa pronto, o sea que non acabei a jornada. Vale. Veña.